no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A pesar do parón do mes de novembro por mor da toxina, a campaña marisqueira de Noia prevé pechar con bons resultados. A reapertura tralo Nadal trouxo consigo boas capturas e mellores prezos. Desde que abrimos a último de xaneiro, pois estamos contentos porque está valendo ben. As capturas tamén son boas porque en novembro non traballamos pola toxina. Este mes e pico que pasou, penso que en marzo tamén vai valer. Está indo moi ben os precios, están indo a 13, a 14 a primeira, a 7 a segunda, a 6 e pico tamén, a 4 a terceira, e o cuarta a 1,80, 1,90, 2, e bueno, a meixa tamén está indo ben. Bueno, se levamos facturados cerca de 10 millóns de euros, o cal se non é unha campaña mala, non? Din sempre uns pouquiños, non? Pero bueno, é unha campaña xa regular tirando a boa, porque, bueno, 10 millóns de euros, ainda faltan 2 semanas e algo, se chegamos cerca dos 10 millóns e medio, esa é unha campaña bastante digna, vamos. Boas sensacións que fomentan o optimismo de cara á próxima campaña. Nos meses que veñen por diante realizaránse labores de limpeza, sementeira e retirada de depredadores para favorecer que a abundante cría fixe e medre. Despois preparar a próxima campaña, que hai moita cría xa en setembro, outubro empezar, e, bueno, a ver se vai ben, e non se veñen toxinas, nin riadas, nin sustos deses da naturaleza, e, bueno, pero estes 2 meses acertouse, porque paramos en xaneiro 3 semanas, e despois a últimos abrimos, empezou a valer ben, e, bueno, colles os topes de berberecho, non todo o mundo, a maior parte dos mariscadores, que o veixamos a 15 por tripulante, e as mariscadoras tamén, e, bueno, tamén se colle algunha meixa, e se faixe un bo xornal, e estamos contentos desde a apertura. A reforma da fachada portuaria de Noia constitúe unha das obras prioritarias para o Executivo Municipal. Daí o seu empeño en conquerir fondos para executar este ambicioso proxecto que se compón de varias fases. Tras desplazarse a Madrid para reunirse cos técnicos de costas, o alcalde obtivo a confirmación do investimento d'1 millón de euros. Destinarase á remodelación dos accesos e a mellora da circulación no malecón, así como habilitar espazos peonís que garantan unha maior seguridade. Unha actuación que supón a instalación dunha rotonda na desembocadura da ponte do Campo de Noia para mellorar a conectividade hacia o interior da vila, tanto para o tránsito de vehículos como para o tránsito peatonal. E paralelamente, nunha segunda actuación na que vai disgregada ese proxecto, se executaría unha pasarela, unha estrutura boada ao frente do malecón que permitiría, con un voo de aproximadamente 2,5 metros, que os viandantes, os peatóns, podan transitar polo malecón ata o acceso ao muelle Marqués. Esta actuación verase complementada coa prolongación do paseo marítimo dende a Bruñeiras ata a entrada da variante, facilitando o tránsito peonil nun percorrido de aproximadamente 7 kilómetros. Outro proxecto para darlle continuidade ao paseo marítimo dende Punta Bruñeiras ata Río do Porto, onde está a entrada da variante de Noia, un percorrido que moita xente fai, digamos, diariamente como circuito periurbano, que ademais necesita desa actuación a través do borde marítimo para darlle continuidade e que poda incorporarse a un percorrido que dese xeito, unha vez que se sale de Noia, se transita a través do paseo marítimo, se accede á variante, se transita polo paso peonil da variante, se sai na praia de Testal e permite o retorno a Noia, pois
que posibilitará máis ou menos un percorrido de 7 km nunhas condicións de seguridade atractivas, con un paisaxe interesante, e que é outra das actuacións que se plantexaba nesa reunión con Costas. Santiago Freire aproveitou a viaxe a Madrid para plantexar unha serie de medidas de rexeneración en Testal, así como para a reordenación do estacionamento. Na actualidade, os vehículos invaden parte do areal cos consecuentes prexuizos. Conxuntamente tamén con unha serie de actuacións propostas no areal de Testal, onde son necesario facer unha serie de actuacións de rexeneración, de ordenación do estacionamento para liberar os areais do tránsito de vehículos e tamén do estacionamento nesa zona en riba do areal, e dándolle o que é a praia de Testal un aspecto máis acolledor para todos os visitantes e, sobre todo, para eses bañistas que fan uso desa praia e dese entorno, fundamentalmente na etapa estival. Paralelamente, dará comezo nas próximas semanas a actuación de limpeza e dragaxe da ría que permitirá retirar os fangos, actuación que tamén será asumida por Costas en colaboración con Portos de Galicia. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. A conselleira do Mar comparecía no Parlamento para dar conta das liñas xerais de traballo do seu departamento daqui a 2020. O denominador común de todas as actuacións será o diálogo e a cooperación co sector, establecendo un modelo de cogobernanza para axilizar a relación entre a administración e os profesionais. A principal aposta que queremos renovar e relanzar, que queremos afianzar, dándolle carácter irrenunciable, ten que ver coa cogobernanza co sector. Temos, debemos e queremos escoitar ao sector. Así o practicamos sempre e o referendamos hai un ano. Renovamos ese espírito e levámoslo a todos os eidos. A finalidade é que o noso sector dispoña de normas que non distorsionen a actividade dos mariñeiros, das mariscadoras e dos acuicultores, de forma que a súa simplificación redunde nunha axilización da relación administración-sector. Unha das principais medidas para favorecer esta colaboración será a elaboración dun informe anual do Consello Galego de Pesca, onde se reflitan as principais inquedanzas do sector. Inquedanzas entre as que destaca a consecución dunha maior competitividade da flota pesqueira. Daí a necesidade de seguir vixilantes ante a negociación das cotas pesqueiras en Europa, o regulamento de medidas técnicas e de control ou a normativa sobre a eliminación dos descartes. Nesta mesma liña, Rosa Quintana destacou o seu compromiso coa pesca artesanal, o marisqueo e a acuicultura, a través de medidas que doten de maior seguridade a estes subsectores e favorezan un incremento da súa produción. As melloras na comercialización dos produtos, a garantía da seguridade no mar, o investimento nas infraestruturas portuarias ou a loita contra a contaminación mariña son outros dos eixos fundamentais que marcarán a folla de ruta de mar de aquí ao final da legislatura. Na comparecencia da conselleira no Parlamento, a portavoz de pesca do Grupo Socialista Loli Toja exixiulle a revisión do criterio histórico no reparto de cotas, xa que, segundo ela, o sector enfróntase a querer traballar e non poder, por unha decisión política, que trae, segundo ela, graves dificultades económicas e que o leva á ruína. A socialista reclamou tamén un esforzo para que o Brexit poida supoñer novas oportunidades para Galicia na pesca, e lamentou que as rías galegas estean nun estado lamentable, impropio deste século, con graves advertencias da Unión Europea. Neste sentido, a deputada socialista referiuse ao problema das toxinas e tamén aos paros biolóxicos nas rías, un tema no que non hai que ser reactivos, senón proactivos, e adiantarse. Así lembrou os duros informes e as advertencias de sancións por parte da Unión Europea, que refliten unha situación grave, polo que reclamou fortalecer con investimentos a investigación nos centros autonómicos, como xa pediu nos orzamentos o Grupo Socialista, para a prevención, a innovación e novas formas de cultivo e tamén para o aproveitamento de recursos. A eurodeputada de Ague, Lidia Senra, ven de exixirlle á Unión Europea que protexe os mariñeiros galegos aos que Noruega lles denega a súa xubilación.
Senra acompañou a unha delegación de representantes da Asociación Low Hope, que se desplazou a Bruselas para manter un encontro co equipo da comisaria de Emprego e Asuntos Sociais, Marianne Thyssen. A xuntanza tiña como obxectivo chamar unha vez máis a atención das autoridades da Unión Europea sobre este problema, que afecta a uns 8.000 traballadores galegos, reivindicando que as institucións comunitarias lle exixan ao Estado español que defenda os dereitos sociais deste colectivo. Os traballadores afectados formaban parte da tripulación de buques mercantes noruegueses antes de que no ano 1994 o país nórdico entrase a formar parte do espazo económico europeo. E non eran considerados traballadores emigrantes en Noruega, porque, segundo este país, non residían nel. Razón esgrimida para negarlles o dereito a prestacións derivadas das súas cotizacións a bordo da flota mercante norueguesa. A Asociación Long Howe agarda agora a celebración dun xuízo en Noruega os días 4 e 5 de abril, logo de que a propia xustiza norueguesa rexeitase hai menos de 2 semanas a petición da defensa do goberno de Oslo de suspender o xuízo. Aconteza o que aconteza con esta demanda, dende o colectivo amósanse firmes na idea de continuar ata onde sexa necesario para facer valer os dereitos destes mariñeiros afectados. Concienciar o alumnado de cuarto da ESO sobre a importancia do tratamento adecuado das augas residuais era o obxectivo da actividade programada polo Instituto Ramón Cabanillas de Cambados con motivo do Día Mundial da Auga que hoxe se celebra. Para conseguilo, que mellor que visitar a Edar do Concello veciño de Ribadumia e facelo da man dunha experta na materia como é a Conselleira de Medio Ambiente, acompañada por alcaldes e conselleiros da comarca do Salnés, así como por representantes da Mancomunidade. Beatriz Mato ofreceu primeiro unha breve clase teórica ao alumnado sobre o ciclo que segue a auga ata que chega depurada aos nosos fogares. Tras a explicación, veu a clase práctica cun percorrido polas instalacións da estación depuradora de augas residuais para comprobar in situ como funciona. Eles deron boa conta do aprendido. Nos explicaron más o menos cómo sería para cuidar el medio ambiente y cosas así, en plan que no hay que tirar las toallitas ni nada de residuos por el váter, sino tirarlos a la papelera para no generar problemas en la depuración del agua. Explicarnos como funcionaban máis ou menos as turbinas para ir limpando a auga para sacar os residuos e así volvelas a vertir outra vez ao río sin que teña ningún residuo. Para conseguir que a auga chegue saneada ás nosas casas é importante todo o proceso, pero tamén a concienciación de todos e cada un de nós, e iso parece que os máis novos o teñen claro. Creo que nesta xeración ainda estamos máis mentalizados ainda que as antiguas, porque temos máis a información necesaria como para dicir que necesitamos cuidar máis o planeta para non manchar tanto as augas. Pero as que deben estar concienciadas do cuidado da auga son tamén as institucións. Por iso a conselleira aproveitou a visita para lembrar que desde o ano 2009 a Consellería investiu en Galicia 1.000 millóns de euros no abastecemento e saneamento da auga. Aquí nesta comarca do Salnés e mesmo tamén na ría de Arousa o que significou para esta ría donde temos que continuar comprometéndonos e donde efectivamente investimos dende o ano 2009 55 millóns de euros. 55 millóns de euros investidos en distintos concellos que efectivamente vertían as súas augas a esta ría de Arousa da que viven e disfrutan moitas persoas, pero evidentemente tamén viven os mariscadores e, polo tanto, tiñamos ese compromiso de seguir avanzando. Mato asegurou tamén que a Xunta continuará co seu compromiso cos concellos do Salnés e da ría de Arousa en materia de abastecemento e saneamento e anunciou que o plan hidrolóxico destinará 23 millóns de euros máis á ría de Arousa, dos cales máis de 16 recaerán nos concellos de Arousa Sur. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca,
levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.